Buscas un centro de ensino público en Ourense? O IES 12 de outubro, situado no barrio da Ponte, imparte ensinanzas de secundaria, bacharelatos e ciclos formativos. O noso centro conta con 2 liñas de secundaria onde se imparten os itinerarios das ensinanzas da etapa de ensino obrigatorio. E no bacharelato contamos coas especialidades de Ciencias, Ciencias Sociais e Humanidades. Ofertamos segunda lingua estranxeira en francés e portugués e materias bilingües en inglés con auxiliar de conversa. O IES 12 de outubro é un centro activo e participativo, onde se desenvolven múltiples actividades ao longo dos cursos académicos como excursións, viaxes ao estranxeiro, visitas culturais, saídas didácticas ou exposicións. Apostamos polo uso das novas tecnoloxías, contando con pizarras digitais ou co programa Edixgal, con PCs portátiles e aulas de computadores para ESO e bacharelato. Como centro, colaboramos en numerosos programas do ámbito escolar como a dinamización de bibliotecas, o Clube de Lectura, a English Week, a Semana STEM ou o programa PIALE de formación de profesorado no estranxeiro. O noso modelo educativo está baseado nunha especial atención ao alumnado. Promovemos un ensino impartido desde os valores da coeducación, igualdade, respecto, xustiza, interculturalidade, feminismo, ecoloxismo, deporte, música e dinamización e normalización da lingua galega. Ademais, se o que buscas é continuar a túa formación, contamos coas familias profesionais dos ciclos formativos de fabricación mecánica, imaxe persoal e electricidade e electrónica, con alto grao de inserción laboral. Queres saber máis? Contacta connosco ou visítanos.